Os hostaleiros de Vilagarcía móstranse en contra das medidas adoptadas pola Xunta para reabrir o sector nos concellos con restriccións. Dende Aitubi reclaman que se deixe de criminalizar os seus negocios. E temos claro que non somos os culpables, pero nin ocio nocturno, nin a hostelería, digamos, máis tradicional, nin moito menos. O sea, nos nosos locales se cumplen as normas, nos velamos por el e moitas veces nos leva moitísimo traballo estar velando por el, pero facémolo porque entendemos que ten que ser así e para nada nos poden ter pechados. Os hostaleiros non entenden que lles obriguen a pechar os negocios ás 5 da tarde. Reclaman volver ao horario do verán. Non, é que non nos parece nin ideolóxico, o sea, é o que estamos dicindo. Por que ás 5 da tarde? Que sucede ás 5 da tarde que non sucedía antes? Si nos pecharon con unhas cifras e se supoñía que iba a baixar e non baixou, está claro que non é eso. Entonces, que nos sigan deixando traballar como estábamos. Se non somos o culpable, por que non nos deixan traballar? Dende a asociación tamén advirten que moitos negocios están a punto de pechar para sempre. Por elo, piden unha reducción da presión tributaria e axilidade ás administracións a hora de xestionar as axudas. Inmediatez. O sea, as axudas teñen que chegar xa. Non teñen que chegar dentro de 2 meses. Dentro de 2 meses non pintan nada. O sea, hai xente que vai morrer polo camiño, hai xente que vai quedar atrás. E non podemos permitilo. O sea, se realmente ti tes unha axuda pedida e xe entra agora, ao mellor tes ese globo de aire para salir adiante e aguantar un pouco máis. Se non chega agora, é moi probable que haxa moita xente que quede polo camiño. Os hostaleiros de Vilagarcía preparan actuacións para mostrar as súas protestas. Nas súas reivindicacións contan co apoio do comercio local. Cousas simbólicas, como mellor peches por uns minutos ou por salir á porta nun momento dado a facer algún tipo de barullo, cunha bandexa, bueno, un pouco estamos dándolle voltas a que se pode facer. Falamos co comercio e o comercio está completamente volcado con nós porque sabe que, unha vez máis, somos parte de esa economía circular que non só en Vilagarcía, en outras vilas de Galicia, son o que nos dan a vida, non? Os hostaleiros reuníronse hoxe co Concello para trasladarlle as súas preocupacións, recibindo o apoio do goberno local. Dende Aitubi tamén anunciaron que comezarán coas movilizacións nos vindeiros días, en canto as novas medidas entren en vigor.